Quero saudar de maneira moi especial a veciñanza de Irís, afectada pola ampliación do CHUAC, que vos está pedindo que o Goberno local saia fora e dea explicacións. Por que se lle di a veciñanza unha cousa o día 19 e días despois se fai exactamente o contrario? Eu creo que non entenden nada e non é nada sorprendente, porque aquí ninguén entende nada. A Marea Atlántica non cuestiona a necesidade de ampliar e modernizar o novo CHUAC. Queremos deixalo clarísimo, pero sí creemos que é unha proposta susceptible de mellora e esa vai ser a nosa actitude é propositiva. E é un asunto moi relevante que contrasta co desastre da tramitación. Se tramita como se fora un atraco a un banco. Refírome coa nocturnidade e, aparte, literalmente a nocturnidade, a presión, a velocidade, a opacidade, a mentira e a falta de transparencia. Hai 2 días nos enteramos pola prensa deste pleno extraordinario. Onde está a urxencia? A urxencia para nós e para a cidadanía é agora mesmo deixar de sacarse fotos e poñerse a xestionar unha pandemia. A urxencia é dotar de efectivos o personal sanitario, que está agotado e se sinte maltratado. A urxencia é mellorar a atención primaria e recuperar a atención presencial, atención médica presencial, porque aquí hai persoas que están morrendo de outras patoloxías e se lles atende por teléfono. A urxencia é pagar as axudas dos sectores que están asfixiados polos peches que decreta a Xunta, pero que deixa tirados e aquí cada quen que se busque a vida. Pero o Concello e a Xunta prefiren urxir unha foto que nos despiste da xestión que está tendo lugar agora mesmo. Por ese motivo, preparamos un voto particular en tempo récord, no tempo do que dispuxemos, no que facemos unha serie de propostas minimizando a afección a vivendas tal e como se lle prometeu á veciñanza. Por outro lado, mellorando a capacidade de actuación e de decisión do Concello da Coruña. E, en terceiro lugar, axustando o que son os seus compromisos orzamentarios.